A valoración é positiva, non só por a afluencia de público, que creemos que é a mellor edición en canto a asistencia de público. E o que hai que destacar é a actuación dos grupos, vale? Quedan para o recordo pois, actuacións como foi a de Ortiga, como foi a de Sanguijuelos de Guadiana no Barco, Bayuca, a de Siloé. Creo que o que hai que destacar, que quedan, pois, ao final, o motor principal desto, pois, lóxicamente, é a música, e os concertos xa quedan para a historia. Creo que ao final ves que é un festival que crea comunidade na vila, porque ao final nos cada vez están máis involucrados, hai outras asociacións, clubs deportivos tamén, bueno, que é a hostia que a plaza se encha, e que se transmite ese sentimento de pertenza por Burela a través da cultura do deporte e incluso da educación, non? É algo que traballas moitísimo, é moi importante para nós, de que se algo nunca vai faltar aquí, vai ser hospitalidade, comida e bebida. Entonces, é bonito de Burela. Entonces, ao final, tratalos ben, que che dan as gracias todos, pois é unha maravilla, a verdad. De feito, quero destacar algo que me dixeron todos os 2 días, é que me dixeron todos os grupos, vai a canteira tedes en Burela. Estaba todos os nenos bailando, saltando, dabelles igual o grupo, a música, e dice, jolín, isto sabes que lles gustou moitísimo que a xente moi nova que participara e fixera esa canteira que hai por detrás, non? A mí sería Repion, sin duda, e tamén Mujeres, sin duda, tamén. Porque foron os 2 que máis o disfrutei. Vou tirar de localismo galego, a mí Nove Louro, non? Polo que creo que tamén nos une co Muros, Louro e tamén por derrapas, non? Con Martín, e despois, pois creo que Mujeres, porque é unha banda de culto española que creo que bueno, transmite moito a música que nos gusta a nós. Neste caso, voume decantar por Ortiga, non só pola afluencia de público, foi a sesión Bermudo Festival con maior afluencia da historia, senón pola comunión que fixo entre xente nova e xente maior. O sea, escoitábamos a xente maior que dicía que guai está a orquesta, porque realmente Ortiga é unha orquesta 3.0. É verdad que foi moi bonito no Bermú ver, pois, todos os rangos de idades aí, pois, digamos, conectados, non? Sí, bueno, un pouco tamén como a Diego, esa sesión Bermú que superou no todo, estou moi ben. E despois tamén, ao final, eu teño debilidade polos concertos do Barco, Sanguijuelos no Barco, tamén o petou. Pois eu non sei que dicir, sinceramente. Pero non vou dicir o clásico de Siloé, porque a todo o mundo lle vai gustar, pero creo que me quedo con Marlena, pero por preferencia. O tema dos adiantos xa está instaurado, non? No Sado Mar, desde fai uns anos, cos vídeos de Live Forever, que además este ano fixemos un guiño á Mariña, vale? Queremos tamén acercar o festival non só a Burela, senón ao resto da Mariña. Bueno, nas confirmacións pois, salen distintas ubicacións moi coñecidas da Mariña lucense. Está, bueno, de Pedro pois, destaca como un artista consolidado, pero como ben tú decías, Wes, SRK e Xosé Maceda pois, son, digamos, a nova escena da música urbana galega. Está funcionando moi ben, creo que cando rematemos a conversa igual xa se rematou a promoción, estamos moi contentos de que xa empece así a venta. Bueno, pues máis adiante pues empezaremos a traballar, a ir configurando xa o cartel para o 2026 e ir pouco a pouco pues, anunciando novidades. Sí, claro, por suposto, ¿no? Que ao final xa somos moitas caras coñecidas todos os anos, creo que é moi guai poder encontrarse ano a ano con xente que viva música como nós, que é o que nos move desde diferentes zonas de Galicia, Asturias, Madrid, bueno, ter esta data como punto de encontro, pois é outras cousas bonitas de todo este traballo.